Na Baña levamos tempo concienciados co tema do reciclaxe. Para iso temos ao longo do noso concello distintos contenedores. De feito, temos contenedores azuis para o papel e o cartón, contenedores po vidrio, contenedores amarelos para esos envases liseiros, contenedores para incluso os restos de aceites domésticos, roupa, etc. etc. E ahora mismo acabamos de instalar aquí no concello unha illa, que aquí a podedes ver, no que é en San Vicente, na capital. Presentámosche o programa A Baña Composta. Tes dúas formas de unirte, adaptadas ás túas necesidades. A primeira modalidade é a compostaxe individual. Se tes xardín ou horta, esta é a túa opción ideal. O Concello proporciónache un composteiro doméstico de balde. Poderás xestionar os teus propios restos de comida e do xardín, e en poucos meses obterás un compost fantástico para as túas plantas. Non tes espazo na casa? Podes unirte aos 2 puntos de compostaxe comunitaria habilitados en San Vicenzo. Un atópase xunto ao CPI de San Vicenzo e o outro está no centro, detrás do Centro de Saúde. Simplemente separa os teus residuos orgánicos na casa e deposítaos no composteiro. O equipo do Concello encárgase do mantemento e de asegurar que o proceso funcione perfectamente. Calquera dúbida que teñades, podedes consultar a nosa página web, pasarvos polo Concello ou asistir a esas charlas que estamos dando informativas ao longo destes días.